Bueno, o primeiro que busquedes un lugar cómodo. Pode ser sentados, deitados, donde prefirades. Si pode ser con pouco ruido, pois millor. E que non tiñades moitas distraccións durante esos 10 minutos. Si vos apetece, usade tamén algún tipo de sonido de fondo. Eu, como teño así algúns gravados, pois utilizo, por exemplo, algo que me gusta moito, que é recordar pois a praia, o mar, non? Por exemplo, este. Ben, despois de procurar este espacio xa ambientado para esta práctica, pois comezade, pois eso, pechando os ollos, que non ten por que ser así, podíase usar de outro xeito, pero os ollos pechados nos axudan a focalizar a atención, que é o primeiro que temos que aprender a facer. Focalizar a atención xusto no que estamos a facer agora, concentrarnos, dedicar toda a nosa atención a procurar este estado de agradecimento que vamos a facer agora. O primeiro é concentrarse entón na respiración. Esa respiración que sexa por nariz, que sexa profunda, onde notemos o aire ao entrar, como se nos enfría o punto do nariz, como fricciona ese aire as fosas nasais, como entra hacia o final dos pulmóns, e aí se expande hacia baixo, empuxando o diafragma, relaxando o ventre e notando que profundiza hacia o fondo do tórax, do ventre, de toda a nosa, do noso tronco, do noso entorno torácico, abdominal, etc. O sea, temos que notar unha sensación realmente de apertura, de non tensión en toda a zona do tronco, en toda a zona do tórax e ventre. Sobre todo que se expandan as últimas costelas, que abramos hacia baixo, máis que respirar profundo subindo os ombros ou as clavículas, que notemos que a respiración é profunda e en esa zona media, casi baixa. Ben, pouco a pouco nos imos tamén centrando en atender ás sensacións corporais. Imos procurar sensacións corporais distendidas, relaxadas. Donde notedes tensión, soltámola. Realmente é unha pequena análise, un pequeno test do estado corporal, intentando identificar aqueles lugares que notemos atenazados, que notemos contraídos, tensos. Temos que facer un pequeno esforzo de concentración en desfacelos, en soltar. E mentras sigo respirando con esta sensación de apertura, unha respiración profunda, lenta, sosegada, cómoda, por suposto. Iso é. Imos agora, por contraste, identificar dúas sensacións. Imaginade unha situación tensa que vos pasase hoxe na interacción con algún amigo, amiga, compañeiro, familiar. Imaginade eso, unha situación tensa. Intentade percibir no voso corpo como se tensa, como se contrae, que emoción vos produce e que reacción fisiológica, sobre todo. Vale, seguimos respirando e agora imos concentrarnos en imaginar que esa mesma persoa en outro momento nos produce outra reacción de satisfacción, porque tivemos unha interacción moi boa con ela, porque nos fixo unha broma, porque nos facilitou, nos fixo un favor, nos facilitou calquera situación e estamos agradecidos. Notade xusto a sensación contraria. Notade como agora se produce unha alegría, unha apertura, unha distensión do corpo. Notade de novo esa reacción fisiolóxica. Agora que sabemos identificar cal é as sensacións corporais que temos que notar cando nos colocamos en esta fase positiva de agradecimento, imos imaginar esa mesma persoa na cal acabamos de visualizar esa sensación cómoda, positiva, relaxante, de agradecimento.
e imos dedicarlle unhos minutiños a identificar ben a súa cara, o seu sorriso. Notade como o voso corpo comeza a realizar unha especie de apertura. Vos sentides máis frouxos ou frouxas, o peito se expande ao respirar, notadevos incluso con un certo brillo, notadevos brillar, notade que tedes enerxía de sobra e en cada respiración se produce esa expansión enerxética, esa saída de brillo voso. Imaginadeo así porque eu creo que vos axuda a notar unha sensación corporal incluso máis agradable. Adicádelle uns minutos a imaginar esa persoa e adicádelle tamén os vosos mellores desexos. Imaginando a súa cara sorrinte, pensade, intentarei ou agradecerei ou te desexo moita saúde, te desexo que teñas éxito na vida ou te desexo que sexas feliz. Calquer tipo de pensamento deste xeito, non? Notade como o voso corpo á vez agradece que vos sexades amables e que expresedes gratitud aos demais. Seguramente xa se vos debuxou tamén a vos un sorriso, aínda que non quixésedes de maneira consciente esa relaxación corporal e esa sensación de benestar ao agradecer a esta persoa xa vos coloca en unha situación de apertura e de novo de agradecimento e benestar a vosotros mesmos. Notade que o sorriso se vos colocou tamén na vosa cara. Si vos notades sorrir e notades o corpo destensado, relaxado, en apertura, brillando, pois agora sí que podedes tamén agradecervos a vos mesmos e adicarvos aos vosos mellores desexos. Desexo que teña moita saúde, eu mesmo, desexo ser feliz. Quero utilizar este tipo de sensacións e recursos en calquera momento, co cal só teño que respirar, atender ao momento presente, notar as sensacións corporales e proporcionarme un brillo e apertura hacia todo o que sinto e me rodea e simplemente concentrarme no momento, disfrutar del, distender e relaxar. Más ou menos este tipo de práctica, si o realizo en ese reto de 10x10, vou notar xa os seus efectos, vou notar que funciona e poido utilizalo en calquera momento, cando camiñe de maneira habitual pola casa, pola rúa, en calquera situación, poido invocar en min este tipo de sensacións e de sentimentos. E me van a proporcionar un maior enfoque, un volver ao momento presente, á realidade. Importante, recordo, comezar pola respiración. É unha áncora na realidade, no momento, e como é algo que facemos automáticamente todos os segundos da nosa vida, pois é unha referencia moi válida. Respiro, cada vez máis calmado, calmada, e iso fai que me centre na realidade, que poida distender, relaxar, identificar as sensacións e emocións, controlalas, traelas ao presente, traelas á consciencia e así poder incluso modulalas e facelas máis manexables, máis adecuadas aos meus obxectivos. En este caso, concentrarme, enfocarme
relaxarme e controlar o estrés. Veña, moito ánimo, xa van os 10 minutos. Suelto suave, como se fose un gato, me estiro hacia donde me apeteza e continuamos ca vida. Saúdos.